Aquí temos máis chatarra do Casón, que siguen sacando aquí pro porto de Brens. Aquí temos unha tapa das escotillas, aquí das adejas, chapas aí de coberta, unha jatera por aí tamén. Tras 30 anos aí no mar, en Fisterra, en Punta do Castelo, ali en Castromiñán. Aquí temos máis chatarra, máis ferros.